Escenario de guerra total en Ence entre a directiva e os traballadores. O cadro do persoal da fábrica convoca 12 días de folga ante o proceso de despido colectivo iniciado pola empresa, que afectaría a 39 traballadores. Acusan a compañía de traición e mentiras. Que tal? Moi boa noite. Dende a empresa aseguran que a súa proposta pasa por estudar prexubilacións, baixas incentivadas e mesmo traslados a outros centros de Ence. De seguido ampliamos esta información antes titulares. O presunto chamán detido en Porto do Son formaba parte da banda criminal O Tren de Aragua. A Policía Nacional desartellou unha célula deste clan venezolano que operaba en España. A Illa de Arousa proxecta a humanización e posta en valor da área deportiva de Testos. A intervención, orzamentada en máis d'1 millón de euros, sería o primeiro paso cara ao anhelado pabillón. O BNG do Barbanza presentará emendas por valor de 38 millóns de euros aos orzamentos da Xunta. Demandan máis investimento social en infraestructuras. A Deputación de Pontevedra lanza a súa campaña co gallo do 25N. O machismo vese claro cando enfocas e ti velo é o lema que engloba actividades durante todo o mes de novembro. Un milleiro de amantes do viño daránse cita en Vilagarcía para participar en Castes, a Feira Independente do Viño. O groso da programación desenvolverase do 21 ao 23 de novembro. Estamos nas novas do día, comezamos. A Policía Nacional desartellou unha célula do clan venezolano Tren de Aragua que operaba en España. A operación saldouse con 13 detencións en todo o país, entre elas a dun veciño de Porto do Son. A pasada semana os axentes accedían á vivenda dun presunto chamán no lugar de Queiruga, onde realizaron un minucioso rexistro que permitiu vinculalo con esta organización criminal. A operación denominada Intercity iniciouse en Barcelona en marzo do pasado ano coa detención do Irmando, líder mundial do Tren de Arauca. Este clan está considerado a maior organización criminal de Venezuela e unha das máis perigosas do mundo, vinculada ao tráfico de drogas, extorsións, secuestros e asasinatos. A operación continúa aberta e non se descartan novas detencións. Dámoslles conta agora dun accidente mortal que se producía esta pasada madrugada en Porto do Son, no punto kilométrico 92 da estrada AC550 á altura de Baroña. Por causas que están a ser investigadas, o condutor e único ocupante do turismo colidiu contra un cabalo que se atopaba no medio da estrada. Debido ao forte impacto, o turismo saiu despedido e acabou chocando contra o noiro. Tanto o animal como o condutor do vehículo resultaron falecidos no punto. Ata o punto do sinistro desprazáronse efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, Garda Civil de Tráfico e persoal sanitario do 061 e do PAC de Noia. Non lonxe de alí, neste mesmo concello e nesta mesma estrada, esta mañá producíase unha nova saída de vía. Tiña lugar no lugar de Quintáns. Por fortuna, esta vez non houbo feridos de consideración. Ata a zona do sinistro desprazáronse efectivos do Parque de Bombeiros de Boiro, Policía Local e voluntarios de Protección Civil de Porto do Son, así como tamén unha dotación da Garda Civil de Tráfico. Ence pon sobre a mesa o recorte de 39 postos de traballo da factoría de Lourizán en Pontevedra. Segundo a pasteira, acumulan 4 trimestres consecutivos de perdas, o que lles leva a poñer en marcha un plan que chaman de eficiencia e competitividade a implementar entre o 2025 e o 2027. Dunha banda, a empresa fala da posta en marcha de solucións de inteligencia artificial e reenxeñería e automatización de procesos. Da outra, da racionalización de
fin dos seus procesos operativos. Na nota de prensa, Ence recoñece que este plan virá aparellado dunha reducción de persoal, en concreto 39 traballadores, que representan o 6,5% do cadro que traballa a diario na factoría pontevedresa. Para evitar os despedimentos forzosos, a pasteira asegura que plantexou o comité de empresa realizar o recorte a través de prexubilacións e baixas incentivadas. Mesmo explican estudar a recolocación noutras plantas do grupo Ence. Dende a pasteira insisten na súa vontade de diálogo, de aí a proposta de abrir durante un mes un proceso de negociación que cualifican como previo e informal co comité da fábrica de Lourizán e lamentan que mentres que este proceso está en marcha na factoría asturiana de Navia, en Pontevedra o comité de empresa aseguran negouse a abrir calquera vía de negociación. Ademais, Ence insiste no seu compromiso co proxecto Pontevedra Avanza, que din suporía o investimento de 120 millóns de euros nas instalacións pontevedresas. Ence enviaba aos medios este comunicado xusto antes da rolda de prensa convocada polo Comité da Fábrica en Pontevedra para denunciar o inicio deste procedimento de despedimento colectivo. Ante esta situación, os tres sindicatos con representación, Comisións Obreiras, CIGA e UGT, anunciaron 12 días de folga. Acusan a empresa de mentir e incumprir os compromisos adquiridos cos traballadores tras conseguir a permanencia en Lourizán. Mañá será o primeiro día de paro. Un escenario de guerra total aberta entre a empresa e o persoal. Así describen dende o comité a situación que se está a vivir na factoría de Ence en Lourizán, despois de que a compañía anunciara o despedimento de 39 traballadores. Estamos aquí por la responsabilidad con sus mentiras, con sus compromisos incumplidos y con su traición y ahora mismo guerra total abierta a los trabajadores de esta fábrica. Dicen que necesitan despidos para tener caja, para hacer unas inversiones que les justifiquen los despidos. Esto es un absoluto cachondeo. Están improvisando sobre la marcha un supuesto ERE con el que llevan amenazando un mes, imponiendo una comisión de negociación irregular en un proceso al margen de un cauce legal y sin ningún tipo de garantía. Os traballadores acusan a empresa de utilizar as dúbidas sobre a súa permanencia en Lourizán para non realizar investimentos na fábrica. Tras a sentenza do Tribunal Supremo que avala a prórroga da concesión, os compromisos adquiridos seguen sen cumprirse. La empresa ha incumplido reiteradamente todos y cada uno de sus compromisos de inversión, sus compromisos con el empleo y sus compromisos con la comunidad donde se asienta. Agora denuncian que a empresa quere poñer en marcha un expediente de regulación de empregos sen garantías que afecta máis do 10% do persoal. Este comité de empresa puxo encima da mesa unha serie de medidas ou un plan para poder abordar este problema sin que sea un ERE. Chegounos unha nota de prensa conforme a empresa dá cousas e fai cousas que fai, non che minto, fai unha hora non nos presentaron encima da mesa. Pretenden que vendamos a 40 compañeros a cambio de 3 cochinos euros en el coste de producción de la fábrica. Eles o que queren é firmalo a porta pechada, en absoluta paz social, que lle firmemos os 40 despidos coa condición dun futuro compromiso ou promesa de inversións e logo darlle unha forma. Tamén se referiron á presenza de directivos de Altri, que sería a súa competidora nas factorías de Lourizán e Navia, alimentando rumores, aseguran, sobre unha posible venda. Y no disminuyendo el supuesto rumor de una posible venta pactada con una reducción previa de personal. Y encima que la dirección anuncie a bombo y platillo entre la plantilla un acuerdo de colaboración entre ambas compañías. Ante esta situación, teñen convocados 12 días de folga para o mes de novembro. Denuncian que están a sufrir todo tipo de presións e acusan á empresa de romper o diálogo. Se han traspasado por parte de la empresa todos los límites que consideramos de la mala fe y de la traición a sus trabajadores. O sea que no va a haber inversiones en la fábrica de Pontevedra si no hay despidos y tampoco va a haber inversiones si hacemos huelga. Nos ponen una mordaza y la pistola en la cabeza. Os traballadores reclaman tamén a implicación das administracións, especialmente da Xunta, queren que exixa Ence que cumpra os compromisos adquiridos.
Novo paso da AMPA do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía para atopar unha solución definitiva que atenda as súas reclamacións. Hoxe presentaron un escrito en Rabellá apelando á intervención da Valedora do Pobo na súa problemática, que consideran inxusta e discriminatoria. Recordemos que hai 17 anos que o centro escolar mantén unha xornada lectiva que comeza ás 10 menos 10 da mañá e remata ás 3 menos 10, algo que, ademais de dificultar a conciliación das familias, impídelles contar con programas que están en marcha noutros centros, como o Plan Madruga, pero o que preocupa especialmente é no momento da saída. Actualmente os cativos usuarios do comedor rematan as clases ás 3 menos 10 e teñen que estar listos para acoller o transporte escolar ás 3:30, algo que lles impide, denuncian as familias, comer en calma e desenvolver uns bons hábitos alimentarios. Até de agora as súas demandas non foron atendidas. Dende a Xunta apuntan a que este cambio horario non é posible polo de momento, xa que dependería da empresa adxudicataria do transporte escolar. Actualmente o servizo está en fase de licitación e os pregos contemplan unha ampliación de 3 autobuses máis para a zona de Vilagarcía, pero, segundo trasladaron a AMPA dende o Goberno Autonómico, unha vez máis o deseño dos horarios dependería da empresa adxudicataria. Tamén terían que agardar ata o peche da licitación ao redor do mes de febreiro. Ante esta situación, as familias decidiron recorrer á Valedora do Pobo para que interveña e apele ás administracións implicadas. No nos hacen caso por ningún lado, ni Consellería de Educación, ni Presidencia, ni nadie, pues entonces vamos a recurrir a la Valedora do Pobo a ver si así conseguimos hacer un poquito más de fuerza y que nos contesten algo positivo, que es lo que venimos a buscar. Buscamos algo sólido, algo ya, porque es que no puede ser. Queremos un horario ya, nuevo, si puede ser ahora que no sea para principios de curso, y nuestros niños tienen derecho a comer, como dicen los nutricionistas y los pediatras, en 40 minutos, pero 40 minutos reales, desde el momento que se sientan. Estamos jugando con la salud de niños y pensamos que esto no puede seguir así. Además de la conciliación, claro, además de la conciliación, que esto es imposible. Todos los padres a las 10 de la mañana tienen que estar hartos de trabajar y es imposible. O Concello da Illa de Arousa inicia o camiño cara á construción dun pabillón de deportes no municipio. O primeiro paso será actuar na área deportiva de Testos. O alcalde presentou hoxe o proxecto de humanización e posta en valor dos recursos naturais deste espazo, dirixido a recuperar ambiental e paisaxísticamente esta área deportiva de máis de 43.000 metros cadrados. O obxectivo é convertela nun espazo limpo, accesible, multifuncional e integrado na paisaxe, no que desfrutar do deporte e o lecer e a convivencia cidadá. Segundo explican dende o Concello, o proxecto está concibido dende criterios de excelencia ambiental, sostibilidade e integración paisaxística. Así, non se tocarán os cons máis emblemáticos, que se conservarán e sinalizarán. Ademais, os movementos de terra serán mínimos, as sendas e camiños executaránse en xabre, empregaránse madeira e pedra natural e o alumeado será LED eficiente. Tamén se actuará na recuperación ecolóxica e a posta en valor da biodiversidade, eliminando especies invasoras e plantando vexetación propia do bosque atlántico galego. Crearánse corredores ecolóxicos para conectar a flora e a fauna e instalaránse paneis informativos. En canto ao financiamento, o orzamento estimado é de 1.050.000 euros, co que se sufragará tamén as expropiacións das parcelas. A intención é conseguir os cartos dos Plan Extra en máis provincia 26 e 27 da Deputación de Pontevedra e fondos propios. Ademais, o alcalde Luís Arosa apuntou que esta actuación deixará o espazo preparado para construir o anhelado pabillón de deportes. Con estas obras que agora acabamos de presentar, acabamos de expoñer, quedará preparado o espacio e infraestructura básica para construir a área deportiva, para construir un pabillón deportivo municipal, un pabillón que no seu momento pois queremos que sexa moderno, sostible e multifuncional, no que falaremos con todos os clubes, con todas as asociacións para poder diseñar unha área deportiva, un pabillón de deportes pois acorde
como moi merecido e moi soñado por toda a veciñanza da Illa de Arousa. É un proxecto estratégico e transformador e gustaríame destacar a calidade técnica de excelencia medioambiental e gustaríame destacar a calidade técnica do proxecto e a sensibilidade coa que se fixo, pois como todo o que se fai aquí na Arousa, pois que máis alá da actuación puntual, pois temos que ter unha concepción global do que é toda a illa en sí e toda a vila, non? Esta é unha zona que vai quedar comunicada pois prácticamente a escasos 5 minutos do que é o centro da vila e vai poñer en orde pois todo o que é a zona desde Conretellado prácticamente ata Niño de Corvo, non? O BNG do Barbanza presentará emendas aos orzamentos da Xunta na comarca por valor de 38 millóns de euros. Entre as partidas máis destacadas que botan en falta sinalan as destinadas á creación de chan industrial, saneamento da ría e servizos sociais tan necesarios como centros de día, residencias e escolas infantís. Tras analizar en profundidade as contas da Xunta para 2026, o BNG do Barbanza denuncia o abandono ao que someten a comarca, esquecendo partidas comprometidas e longamente demandadas pola veciñanza dos 4 concellos. Os nacionalistas presentarán un paquete de emendas por valor de 38,4 millóns de euros, centradas en proxectos estratégicos para a puxanza da Bisbarra, entre eles a dotación de chan industrial co desenvolvemento do polígono comarcal ou o pulo definitivo o Parque Empresarial de Ribeira. Tamén a necesidade de mellorar a calidade das augas a través dun plan integral de saneamento que contempla unha nova edar para Boiro. Non valen parches, como ven facendo a Xunta de Galiza nestes últimos anos, e hai que tomar medidas estruturais. E a primeira medida estrutural para que esa produtividade empece a remontar é, dende logo, mellorar a calidade das augas e o saneamento nos concellos. E para iso propoñemos unha actuación fundamental que levamos xa algúns anos propoñendo. Para un concello xa mediano, como é o concello de Boiro, de máis de 18.000 habitantes, propoñemos unha nova depuradora e asignamos unha partida para ela de 12 millóns de euros. É fundamental, insisto, que o saneamento nos concellos revirta precisamente na calidade, na mellora da calidade das aguas da ría para que se poidan empezar a recuperar. En materia social, os nacionalistas votan en falla proxectos como a ampliación do Hospital do Barbanza, a creación do Centro de Día de Rianxo ou as residencias de Boiro e Ribeira, así como novas escolas infantís en Ribeira na Pobra. Unha serie de melloras nos centros de ensino tamén de toda a comarca, desde Rianxo hasta Ribeira, donde incluímos un total de 5 millóns de euros para todas estas reformas, porque hai centros que literalmente se están caendo a cachos. E tamén neste apartado social non podía faltar, evidentemente, o máis social de todos, non? E o máis social de todos é atender as necesidades dos maiores desta comarca. Seguimos agardando polo Centro de Día de Rianxo, un centro de día prometida a colaboración da Xunta dende hai anos pola propia conselleira de Política Social e que se continúa agardando. Ou, por exemplo, por a residencia de maiores de Boiro, que é, efectivamente, unha demanda que leva anos precisamente nos titulares, pero que non será satisfeito. A esta residencia, en concreto, a creación dunha residencia de maiores na localidade de Boiro, asignamos unha proposta de 2,5 millóns de euros. E, como non, temos que falar tamén da inexistente residencia, a día de hoxe, residencia de maiores do concello de Ribeira. As emendas inciden tamén na necesidade de mellorar as comunicacións da comarca, co humanización de varios treitos da AC305 e o tan demandado estudo de viabilidade dunha conexión ferroviaria. Outras demandas refírense á remodelación da fachada marítima de Rianxo, a reforma integral da estación de autobuses da Pobra ou a recuperación do bordo litoral da Ribeiriña coa adquisición da antiga nave de Adasa. O PP de Boiro levará ao vindeiro pleno unha moción a través da cal volverá a reclamarlle ao grupo de goberno a rebaixa do imposto de bens inmobles. Os populares reclamanlle ao Executivo local que o deixe no nivel máis baixo posible neste imposto, no 0,4%, tanto de rústica como de urbana. O Partido Popular de Boiro carga de novo contra o equipo de goberno para reclamar a rebaixa do imposto de bens inmobles, o coñecido como IBI, tanto de rústica como de urbana.
devolvéndoos ao seu nivel máis baixo, o 0,4%, despois da suba realizada o pasado ano. Os populares seguen a insistir en que se trata dun abuso para os veciños, que viven unha situación insostible polo aumento da presión fiscal. Como presumen de que la gestión del Concello económicamente es excelente, como buenos socialistas y como supongo que creerán en un principio fundamental de ese socialismo, que es la redistribución de la riqueza, lo lógico es que para redistribuir la riqueza, qué cosa más sencilla que bajar los impuestos y dejarlos como estaban. Ya no les digo que baje más, porque evidentemente el IBI en tema de inmuebles rústicos, de inmuebles urbanos, no se puede bajar más del 0,4. Entonces, que lo dejen en el mínimo, que es el 0,4, y los rústicos también en el 0,4. Para o PP, o goberno municipal pretende agochar con esta suba de impostos a deficiente situación económica das arcas municipais. El servicio de basuras es penoso, por no decir lamentable. Estos días están a contar una batalla sobre los nuevos contenedores marrones, etcétera, etcétera, etcétera. Problemas en San Lorenzo con el alcantarillado que no se resuelven, las pistas dejadas de las manos de Dios, carreteras que tienen baches por todos los sitios y el señor alcalde desaparecido. Tenemos claro que el próximo ejercicio va a ser el ejercicio de rápido y corriendo a lavar la cara del pueblo. Tenemos claro que va a ser el ejercicio de las fiestas y que será el ejercicio de las sonrisas y pasarle la man polo lombo, como todos entendemos, a los vecinos para ver si sigo otra legislatura de 4 años. Volvemos de contado, non marchen. O Grupo Municipal do PSOE de Rianxo vén de denunciar unha nova semana de peche da Biblioteca Municipal, o que, segundo eles, está a xerar un crecente malestar entre a veciñanza. Para os socialistas, a biblioteca, que debera ser un espazo fundamental para o acceso á cultura, permanece pechada de maneira intermitente e dende hai meses non se permite a retirada de novos libros, limitándose únicamente a devolución daqueles exemplares recollidos hai tempo. Esta situación evidencia, din, un servizo desmantelado e afastado da súa función educativa e social. Dende o PSOE sinalan que a situación reflicte a escasa preocupación do goberno local polo fomento da lectura, un ámbito que, segundo eles, deberá ser esencial para o desenvolvemento cultural e persoal da veciñanza. Por esta razón, insisten en recuperar a normalidade do servizo. Había un compromiso do propio alcalde de abrila xa en decembro de 2024, poñendo en marcha un plan de dinamización lectora que devolva á biblioteca o papel que merece, segundo eles, un espazo vivo de encontro, aprendizaxe e participación. A Deputación de Pontevedra lanza a campaña O machismo vese claro cando enfocas e ti velo, con motivo do 25N, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Ademais da presentación desta imaxe celebrada hoxe no Pazo Provincial, o Goberno deseñou unha ampla programación co gallo deste día que se estenderá durante todo o mes de novembro, algunhas delas na nosa contorna. Así celebraránse actividades para espallar a igualdade e concienciar para eliminar as violencias machistas en centros escolares de Vilagarcía de Arousa, Vigo, A Illa e Poio, onde se celebrarán sesións enmarcadas no concurso escolar E ti que pensas da igualdade. Ademais, o 13 de novembro o Pazo Provincial acollerá a entrega dos segundos premios ás boas prácticas en igualdade. Tamén se iluminará de morado as sedes institucionais de Pontevedra e Vigo entre o 24 e o 26 de novembro. Finalmente, o propio 25N terá lugar un acto institucional no que se lerá o manifesto e presentará o anuncio da campaña deseñada pola Deputación para este ano.
Os mellores viños de autor de Galicia e do ámbito internacional poderán degustarse a partires de mañá en Vilagarcía. Comeza unha nova edición da Feira Castes, que encherá de programación relacionada co mundo vitivinícola todo o mes de novembro. Así, mañá, o primeiro andar da Praza de Abastos acollerá 2 sesións do Túnel do Viño. A asistencia é de balde previa reserva na web www.castes.es. O vindeiro día 13 celebrarase a precata do certame Premios Castes. Tamén a primeira sesión da actividade Aula Castes, que busca iniciar os asistentes no mundo da cata. Repetirase o día 18. Os premios Castes entregaránse o día 22, mentres que o 23 celebrarase o Campeonato Internacional Castes de cata por equipos e a xornada de feira. Ademais, a fin de semana do 21 ao 23 terá lugar o Musical, un festival con Kiko Veneno como cabeza de cartel e no que actuarán Carlangas e Ariza, entre outros. A feira, destinada a promocionar o produto de pequenas e medianas adegas, contará coa presenza maioritaria de firmas galegas, reservando o 40% restante a empresas de ámbito nacional e internacional, procedentes das diferentes denominacións de orixe da península e de países como Chile, Argentina, Alemanha, Xeorxia ou Austria, entre outros. A organización estima que o evento atraerá a Vilagarcía máis dun milleiro de amantes do viño. Sempre fago hincapé no que se intenta en Castes, que é dignificar e poñer á altura grandes viños galegos, á altura de viños internacionais. Que aconteceu os últimos anos que chamou moita atención a nivel internacional? Este ano, por exemplo, vai haber representación desde Chile, Argentina, veñen de Georgia, tamén Francia, Alemania, Austria, unha lista casi innumerable, me refiro de adegas, de grandes adegas. Isto sirve como un contexto para ver grandes adegas e o momento tan doce que temos en Galicia, tanto a nivel nas 5 denominacións de orixe como nas ISPs. É unha aposta moi importante para facer deste un evento que sexa multidisciplinar, colla moitos eventos e mezclemos a cultura, e por suposto co viño. Modestamente tamén hai que decir que Castes naceu para estar aquí, neste espacio, porque o pack é redondo, é dicir, disfrutar das mellores das bodegas de viño de autor, co mimo que se fai nun espacio tan bonito como este entorno, pois é un auténtico privilexio. O Pazo da Cultura de Pontevedra acollerá mañá unha nova edición de Ponte a Punto, o Congreso Acelerador do Desenvolvemento Persoal. Nesta edición, e xa van 13, a cita reunirá na cidade un importante elenco de relatores. Pasarán polo escenario David Corbera, Elena Chec ou José Carlos López Osa, entre outros. Espertar conciencias e inspirar as persoas para conseguir a mellor versión de si mesmas tanto a nivel persoal como profesional. É o ambicioso obxectivo que persegue Ponte a Punto, o Congreso Acelerador do Desenvolvemento Persoal que se celebra mañá en Pontevedra. O que buscamos é que aportar ferramentas para que precisamente podamos ter unha vida máis plena, unha vida máis feliz, unha vida máis acorde tamén cos nosos valores e que podamos tamén incrementar as nosas ferramentas da intelixencia emocional. A cita xa é veterana no calendario pontevedresa deste 2025 e a súa 13ª edición, ofrecendo unha xornada na que os asistentes traballarán para conseguir as ferramentas que lles axuden a desenvolver unha actitude de vida máis plena. Temos asistencia do sector da educación, da sanidade e tamén do mundo da empresa, pero está dirixido obviamente a todas aquelas persoas que teñan interese en mellorar a súa versión. Abrirá a xornada un tema que está totalmente de actualidade, a intelixencia artificial. Será correlatorio a intelixencia artificial como aliada no teu desenvolvemento persoal, da divulgadora Raquel Pedrouso. Ainda hai moitas persoas que descoñecen un pouco o que é a intelixencia artificial, teñen medos, incluso respecto ao que nos pode proporcionar a inteligencia artificial e, vamos a tratar de mostrar que vai ser difícil que sustituyan aos humanos, entonces, consideramos que era importante abrir o Congreso con esta ponencia. Seguirán Elena Chec con Recupera o teu poder e Marta Salvat con a aceptación como porta a liberdade mental. Xa pola tarde será a quenda de José Carlos López Sosa co relatorio Os 4 piares que
poden transformar a túa forma de vivir. Tamén de Lola de Miguel con O amor en parella e de David Corberá con Regálate ser ti. Vaise falar moito sobre o autopropio coñecemento. Niso pois vamos a sobre todo pois con tanto Elena Chec, Marta Salvat, bueno, pois José Carlos López Osa, bueno, todos os ponentes, Lola de Miguel e sobre todo David Corbera, que termina cunha ponencia que se titula Regálate ser tú. Eso pois penso que vai ser sobre todo moi transformador para moitas persoas. O Congreso ten o éxito garantido, as entradas xa están todas esgotadas. A mostra de curtas de Noia estrea nova web. A páxina realizada polo deseñador local Sese Villaverde xa está operativa, www.curtasnoia.gal. Nela recóllese toda a información oficial do certame. A escasos días do inicio da Semana Grande da Mostra de Curtas, a organización do certame vén de dar a coñecer unha das novidades da presente edición. Trátase da estrea da nova web oficial do certame, curtasnoia.gal. A páxina foi realizada polo deseñador local Sese Villaverde. Pretende dar soporte a toda a xestión de contidos que ten a mostra, baseada en estándares modernos, con diferentes apartados. Dándolle un impulso a esta mostra de curtas que está, digamos, recoñecida internacionalmente, pois que quixemos que a súa web estuvese a súa altura. E para iso pois contamos con un deseñador web local, que é Sese Villaverde, ao cal lle agradecemos todo o traballo que se fixo nesta creación, porque é unha web dinámica, é unha web pois visual, é unha web á altura da mostra de curtas, e en nome do Concello de Noia pois agradecerlle ese traballo, non? A idea da web é basicamente ter unha plataforma que poida dar soporte a toda a xestión de contidos que ten a mostra. Poda soportar non só o que hai agora, sino o que temos pensado incluir desde a toda a historia e todas as edicións pasadas a todo o que veña no futuro. É unha web basada en estándares modernos. A tecnoloxía empregada é bastante moderna tamén. Eu penso que pode soportar toda a carga que lle vai a vir por diante. A organización aproveitou tamén para adiantar algúns dos cambios da presente edición. Ao certame presentáronse este ano preto de 1000 curtas, cun nivel moi alto, das que se seleccionaron 60. A mostra arrancará xa o día 12 cunha gala inicial, e nela incluiránse tamén as seccións habituais, como é o caso de Cousas de Aquí ou Curta Cativa, entre outras. É un programa no que lle damos bastante importancia a algo que non fixemos hasta ahora, que é o pitching, que o que pretendemos é que os novos creadores ou a xente que fai curtas pois se poda, de alguna maneira, pois interaccionar ben cas distribuidoras, ben cas produtoras e un pouco que exista unha interacción co público tamén, non? Outra das novidades este ano será o recoñecemento honorífico que se lle tributará este ano a actriz Mela Casal. O Museo de Artes do Gravado de Ribeira acolle dende hoxe unha exposición moi especial. Trátase dunha mostra realizada polos usuarios de Ámbar que participaron no obradoiro de Punta Seca impartido polo mestre Pepe Míguez. Unha escolma de estampas e gravados en Punta Seca integran a mostra Acotío, que xa se pode visitar no Museo do Gravado de Ribeira. Son obra dos usuarios de Ámbar que participaron nun obradoiro impartido por Pepe Míguez para afondar nesta complexa técnica de gravado, non doada de dominar nin para os máis experimentados artistas. En 2 horas facer unha punta seca e 3 estampas, hai xente xa con bagaxe que en 2 horas fai un churro. Eles o fixeron, algúns a primeira e outros a segunda, tiñan a súa estampa, as estampas limpas e sencillas, naturales.
A proposta de plasmar unha serie de obxetos ou sentimentos cotiás partiu do mestre de arte de ámbar Manu Mimé e transformouse nunha exposición a iniciativa do director do museo Xoán Pastor Rodríguez. Gracias a Pastor, ¿no?, que foi quen propuxo de realizarlo aquí, a verdade é que non dudamos, o sea, fómonos de cabeza e, pois, bueno, en plan, queríamos que non se quedara solo nun obradoiro, sino que fose algo máis, que fose unha mostra. Entonces, para que fose unha mostra había que unificar un pouco todos os traballos e de aí nace esta exposición que se titula Acotío, porque todas as pezas que están expostas aquí teñen que ver co día a día, cas rutinas diarias. Foron os propios artistas os encargados de explicar os motivos das súas obras durante o acto inaugural presidido pola alcaldesa de Ribeira. E realmente, aínda que temos pois obras super singulares que moitas veces, ademais de aquí, só se poden ver en Nova York, pois a nós o que nos fai realmente felices é que xente como a vós, veciños, persoas que traballades para a comunidade en xeral, pois que hoxe nos fagades partícipes desta mostra que, ademais, o que nos fai ver é que nas mentes, como decía Pepe, non sei se temos imaxes ou se temos palabras, eu o que sei é que as persoas non temos límites. Eso o demostrades vós con este traballo. Tras a súa inauguración en Ribeira, a mostra realizará un percorrido por outras salas e museos de toda Galicia. A seguinte parada será en Betanzos. O Concello de Boiro e a Asamblea Local da Cruz Vermella colaboran na celebración dun magosto popular o sábado 15 de novembro. Ademais da participación dos usuarios dos obradoiros que desenvolve a entidade, o evento está aberto a toda a cidadanía. Con motivo da conmemoración dos 25 anos dos talleres de memoria, a Asamblea Local da Cruz Vermella de Boiro está a desenvolver unha serie de actos de celebración. Un deles é o magosto previsto para o sábado 15 de novembro en colaboración co Concello. Cruz Vermella daqui de Boiro, da man do Concello de Boiro e de outras institucións e de diferentes departamentos municipais promove e, por tanto, promovemos conjuntamente un magosto, unha data na que, con esa excusa do magosto en estas datas, unha data, como xa digo, poder xuntarnos especialmente cos usuarios e usuarias das actividades de Cruz Vermella de Boiro e en xeral tamén con todos os veciños e veciñas, xuntarnos na Praza da Terceira Idade detrás do Centro Social de Boiro, pois para ter un día enteiro, desde logo, lúdico e especialmente en comunidade. A xornada comezará xa ás 10 da mañá coa apertura do mercado ecolóxico que dará paso á actuación do Magoteto e unha sesión vermú. Tras o xantar popular desenvolverase un roteiro polo Camiño Vello e a partir das 5:30 comezará xa a degustación de castañas asadas e foliada. A las 2 tenemos una comida popular, se va a realizar, cada uno va a aportar algo y vamos a hacer todos una comida todos juntos. A las 4 tenemos un paseo por el Paseo de Jane, se llama el Camiño Vello, que va a estar dirigido por técnicos de cultura y también por voluntarios de Cruz Roja, y también van a participar en él pues personal del taller de memoria, de los talleres de memoria, distintas parroquias de Boiro. Y a partir de las 17:30, de las 5:30, se va a realizar el magosto, donde el Concello de Boiro nos colabora con nosotros aportando pues unos cuantos kilos de castañas para poder socializar y para poder tener allí a toda la gente posible de todas las edades. Este evento festivo pretende ir máis aló, converténdose nun encontro interxeracional a través dunha xornada lúdica na que se porá en valor o traballo comunitario desenvolvido por Cruz Vermella ao longo destes anos. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. As novas do día volve o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.